correr, por correr. Así, sin un motivo, non lle vexo eu moito sentido, Non o comprendo. Diste, olles, pois hai unha carreira e ao final hai churrascada. Corre. A coller o mellor cacho, non? Pero despois, cando se castica, é de ternera máis, non? Vale. Ou diste, ven detrás a Guardia Civil, corres. Vas sin mascarilla e ven a policía, corres, non? Pero, así sin un motivo, vas agora. A xente, eu son da Coruña, a xente está, verdad, co do running eso. Cando salimos do confinamento, andaba a xente, queremos salir. Para que? Para correr. Digo, a mí non me jodas. Eu penso que na casa, joder. Hai xente que non correu na súa vida e ali en abril puseronse a correr. Así morría xente, normal, joder. A xente que faz deporte sin sentido. A que fazía deporte na terraza.